Esa é a única pregunta e a única resposta que vamos a ter como libro de estilo de estes últimos 8 anos. Cando vimos aquel debate no ano 4, xa nos dimos conta que son de ter ministros que non atoparía a maioría dos galegos no ano 4 cando vimos. Por eso, o próximo domingo, decidimos se o próximo luns será un lunes al sol ou será un lunes de esperanza. Creo que merecemos un lunes de esperanza. Creo que xa tivemos moito lunes o sol, contando as cifras do paro e as cifras de desemprego. E por eso, amigos de Ourense, quero finalizar pedindo o voto. Quero finalizar pedindo o voto a miña cidade e a miña provincia. Quero facelo solemnemente. Nunca, nunca teremos a oportunidade de volver a ter un galego como presidente do goberno de España. E agora, eu vos pido recuperar todos os votos que queran o cambio, todos os votos que queiran un luz de esperanza, todos os votos que non lle interesen máis lunes o sol, todos os votos polo cambio, todos os votos pola esperanza, todos os votos por Ourense, todos os votos por Galicia e conquerir unha doble victoria, a victoria do PP e a victoria de España. Moitísimas gracias. Por eso, amigos, temos unha pregunta. Temos unha pregunta que todos os españóis temos que facernos o domingo e que todos os españóis temos que respostar o domingo. A pregunta é sinxela: queremos que España siga igual ou que cambie? Solamente temos que contestar esa pregunta. Temos, en consecuencia, que decidir a nosa resposta. E a nosa decisión vai a ser en liberdade. A nosa decisión vai a ser libremente expresada nas urnas, como facemos sempre.